Cocín cale, así, bueno, bastante cantidade porque queda en nada, esta berza riza. 2 cenouras, uns cachiños de cabaciña, unha pataca mediana tirando a grandiña. Agora teño nun vasiño, teño este, vedes que xa esta chía absorbeu toda a auga, incluso, sí, non lle vou botar máis porque ainda ten líquido. Vale, a idea é que isto faga unha xelatina para despois na trituradora, na procesadora, mesturar todo ben, trituradiño, pero sen que quede como papilla, non? Que non interesa. A min, polo menos, gustame nas hamburguesas atopar algún cachiño recoñecible do que estou comendo. E nada, podemos escoller se botarlle algunha especia ou conservar así o sabor puro da verdura. E despois imos experimentar ca nosa nova prensa de hamburguesas, a ver que pasa, a ver se sae ou non sae. E agora, como se fose unha masa de croquetas, deixámola para que siga facendo o seu efecto a chía, que cohesione un pouquiño esta masa. Como vedes, pois non o triturei de todo. Estos son os grauciños de chía que ainda andan por aí. Vese ben os trociños das verduras, non? Penso que eu normalmente cando fago así falafel ou este tipo de hamburguesa, suelo facelas despois de varias horas de deixar repousar esta masa, porque se compacta bastante. Tamén se enfría ben. Agora hai que esperar antes de metela á neveira, pero logo seguramente lle darei un par de horiñas ou 3 de neveira. Bueno, pois aquí temos o molde, que é unha cousa ata sinxela demais, por iso lle puxen papel de forno debaixo, cousa que non me gusta, porque, bueno, sempre se desperdicia. Isto sería a prensa. Vamos ver como funciona. Quitar o sobrante para que nos quede un pouco máis bonito. Este sería o resultado. De paso estamos fritindo unhas flores de calabacín. E, bueno, o da hamburguesa é como todo, pois ir de vez en cando dándolle un pequeno meneiño para asegurarnos que non se pega. Cuidado co lume, porque se está moi alto vai quedar tostadiña por un lado e polo outro, pero vai quedar crúa por o medio. Tampouco é un problema porque son verduras xa previamente cociñadas, non? Pero igual queremos que quede máis sequiña, entón, según vai a no teu gusto, pois vas vendo. Eu agora voulle baixar un xisquiño o lume porque sí que me apetece que quede todo como un pouco igualiño, non? De paso estamos fritindo unhas flores de calabacín. E, bueno, o da hamburguesa é como todo, pois ir de vez en cando dándolle un pequeno meneiño para asegurarnos que non se pega. Cuidado co lume, porque se está moi alto vai quedar tostadiña por un lado e polo